Ola, benvidos a Faladoiro, programa de debate, de análise da actualidade que facemos en Correo Televisión. Enviamos tamén un saúdo para os telespectadores do Barbanza que nos ven a través do canal 27 e para os ointes de Radio Obradoiro. Hoxe acompáñanme nesta mesa, neste plató de Correo Televisión, neste Faladoiro, 4 analistas que con eles analizaremos a actualidade. Está connosco María Sierra. Hola, María. Hola, que tal? María é abogada. Tamén Jano Leis. Que tal, Jano? Hola, que tal? Bueno, Jano non é abogado, é profesor, quero dicir que está tamén connosco e é un tertuliano habitual nesta mesa. Tamén Ramón García Argibay. Que tal, Ramón? Hola, moi boas. Ramón é diplomado en Relacións Laborais. E Manuel Portas. Que tal, Manolo? Hola. Manolo é director do Xelmire Zoom, tamén escritor. Pois con eles eu queríalles plantear dun tema que non se fala nada estes días, que é o tema do Códice Calistino, non? Eu, a primeira que se nos ocurre, a primeira pregunta, comentábamos xa antes, é se a historia que está acontecendo en torno ahora á devolución e todo o que pasou, o que vamos sabendo, se non se parece casi en nada, polo menos, co que eu me imaginaba que tería sucedido. María, ti ocorre xo mesmo? A min sí, a verdade é que pensei que o final iba a ser máis glamuroso, non? Falaban durante tanto tempo de organizacións de venta, de arte, do interese que por razóns obvias despertaba a nivel internacional o propio códice, que pensar que dende fai un ano topábase nun garaxe do Milladoiro dunha persoa que tiña unha vida tan metódica, tan reiterativa, e que ia deixando mostras tan obvias ou evidentes dende o punto de vista do que é pois o proceder dun delincuente, non? O de volver ao mesmo sitio, continuar facendo o mesmo, etcétera, etcétera, que tardasen tantísimo tempo en tomar a decisión final, non? De detener a esta persoa e chegar finalmente ao códice, pois a verdad que a min sí que me resulta sorpresivo. Eu estou encantada de que fora así, porque seguro que se tratase de verdadeiros profesionais do arte non sería tan sencillo recuperar o códice. Deste xeito, pois voltamos a poder disfrutar del e ademais en perfecto estado de revista según as persoas que puideron ter acceso ao mesmo. Por lo tanto, penso que dende esa perspectiva a noticia é positiva, pero sí que hai un montón de cousas ao redor do propio asunto que pois non están demasiado claras e que penso que deberíamos de ter máis información, aínda que dende o punto de vista xurídico o procedimento está a empezar e de aquí a que se celebre o xuicio, pois penso que será moitísima máis a información que teremos a nosa disposición e que probablemente peche todas esas dúbidas e todas esas intrigas que neste momento estamos a ter todos. Sí. Jano. Home, eu a verdade é que falar agora a todo o pasado pois pode resultar fácil, pero teño que decir que eu nunca tive dúbida de que as responsabilidades deste roubo pois estaba no entorno da catedral. Era unha cousa que sonaba a bastante chapuceiro. En todo caso, cousas que falaba María, bueno, hoxe hai algunha nota do Sindicato Unificado de Policías de que falaba tamén de chapuza na investigación, porque parece ser que algún axente do corpo pois xa informou ou pasou información de que esta era a persoa indicada ou a persoa principal sospeitosa. Os 3 días do roubo. Bueno, a partir de aí, eu creo que o realmente positivo é que o códice apareceu e que apareceu en bon estado. Eu creo que un tanto que se apunta ás forzas, o Corpo das Forzas de Seguridade do Estado, o xuiz e o fiscal. E, en cambio, pois, hai outro tipo de cuestións que, como decía María, pois, invitan a reflexión preocupante. É dicir, primeiro, que haxa alguén que poida acceder tan facilmente aos cepillos da Santa Madre Iglesia, pois non deixa de preocupar. E cantidades tan importantes, que estean, ademais, contabilizadas. Bueno, non sei Cristo, cando expulsou os mercaderes do templo, si neste momento non tería moitas cousas que decir ao respecto. A mí, na verdade, que me deixa, porque creo que hai moitas claves aquí que están aínda sin desentrañar, que, como decía María, moitas das cuestións estarán baixo secreto de sumario,
pero me parece que este é un culebrón que aínda non se escribiu o seu final. Teño a impresión. Sí, supoño que aínda queda moito por descubrir, porque levamos aínda moi poucos días desde que se detivera a persoa e despois se recuperara o manuscrito, pero fálase de case 2 millóns de euros o que ten na súa casa, ou aínda, ao mellor, aínda pode aparecer máis, non se sabe. Ramón, a túa opinión? A miña opinión? Pois a miña opinión é que todo parecido que a realidade é pura imaginación, non? Quer dizer, neste caso había que cambiar un pouquiño, porque o que imaginábamos todo de como foi ese hurto, que non roubo, porque parece ser que non houve violencia e, polo tanto, aí vai ser unha consideración especial no caso de que, bueno, se está falando de que as penas poden ser incluso baixas, non? Bueno, pois todo parecido a realidade pura coincidencia, porque en todo o mundo contábamos que, e eu tamén, o que coincide con María, que posiblemente fora un tratante de arte, que fora algo planificado, ainda que, bueno, despois empezou a falar de chapuza, etc. A verdade é que todo o mundo tiña claro que iban por aí os tiros. A sorpresa foi que fora esta persona que estuvo traballando tantos anos ali, e sobre todo, pois, bueno, que se podía ser un entorno á catedral, se daba máis, por certo, eso, en canto que facilitara o acceso para ese roubo, máis que roubara personalmente o códice calistino, non? Bueno, a realidade é que isto puxo en telexuicio varias cuestións que son importantes. O primeiro, a seguridade da catedral. Vai servir para algo. Isto vai servir para que a catedral teña unha seguridade polo menos mínima que garantice que esta obra de arte e outras que posiblemente tamén se está a falar que se poderan roubar, pois nos poña sobre a pista de quen poida ser, e nos poña tamén sobre a pista e sobre a cuestión de que hai que mellorar a seguridade da catedral. Por lo tanto, creo que ahora tamén é o momento de disfrutar dese códice calistino. Ese salía que se vai a disfrutar durante 2 días. Eu que considero que é moi pouco tempo para disfrutar deste manuscrito, e é unha boa oportunidade para facer, ademais, aproveitar este tirón e facer que o códice se coñeza, cal é a súa historia. Estamos falando dun manuscrito que foi feito cando menos por 4 persoas distintas, que da mitad do século XII, e que, bueno, que moita xente non coñece máis que o seu nome, non coñece o contido dese manuscrito, que creo que é importante que se debería difundir. E, por lo tanto, sería bo, aproveitando esta situación, que se dirá a conocer o máis posible. Sí, Manuel, tú tamén como escritor, isto dá para argumento de alguna novela? Neste caso, home, sí, de feito, xa hai algún escritor galego que ten aproveitado este mesmo tema da desaparición do códice como materia dunha novela de intriga o estilo do Nome da Rosa, non? De todas as maneiras, eu creo que unha vez aparecido o códice, en primeiro lugar debemos felicitarnos de que funcionaran os resortes policiais, e que o medo que había de que isto chegase a redes internacionais e aparecese pois no mercado, como xa ten pasado con algúns documentos históricos deste país. Hai un documento duns poemas medievais de Martín Codax, que formaban parte dun lenzo que, a súa vez, foi descoberto como forro dun libro, que foi descoberto por un libreiro a comezos do século XX chamado Pedro Vindel, non? O famoso manuscrito Vindel, que en determinado momento desapareceu do mercado e apareceu en Estados Unidos, en Nova York, e agora é propiedade legal dunha persoa que non é precisamente deste país, non? Por tanto, un dos documentos de especial valía para a nosa literatura medieval pois está nestes momentos fora da nosa posibilidade de observación, ou polo menos da propiedade de institucións do país, non? Eu creo que sí que nos debe levar primeiro a reflexionar esta desaparición, primeiro para pôr en valor o que son documentos históricos que son de noso, que teñen un valor incalculable, non porque teñan moito valor, sino o valor que non se pode calcular no sentido literal da palabra incalculable, non? E que son moi importantes para nós. Un libro como Códice Calistino, que, como acontece con moitos libros da época medieval, teñen varios amanuenses
que teñen ese traballo nas miniaturas, esa delicadeza e horas, por non dicir anos, de traballo de xente recopilando, elaborando textos. Os copistas era unha profesión especializada naquel tempo. Iso non ten valor, non ten valor calculável. Entón, ten que entrar Patrimonio da Xunta e empezar a, por orden, incluso non sendo propietaria, como pode ser neste caso, sendo propiedade da propia Igrexa, nos temos que ter, a colectividade, temos que ter a garantía de que eso está custodiado con un marco legal que creo que foi definido como exemplar, o que existe, pero que non se aplica. Outra cousa para o que serviu vaya con ton irónico para que Mariano Rajoy pudese sair unha foto e non fora negativa nos últimos meses do seu mandato. Entón, pois, veuse sacar a foto en algo tan positivo como a súa descoberta. E deixando a un lado a ironía, tamén descubriu algo que é tremendamente preocupante, e é o desgoberno que hai dentro da catedral coas súas propias, non só os seus propios tesouros, sino coas súas propias contas, non? Que este señor poida, entre euros e dólares, andar nos 2 millóns de euros, non? Como era aquel anuncio de tacita, non? Ir sacando ao longo da súa vida 2 millóns de euros e que iso non apareza con grandes signos de admiración, e que incluso el se atreve a insinuar de que hai máis xente que estivo sacando recursos da catedral. É preocupante porque ademais o propio, non para a propia Igrexa, que é unha cuestión de xestión interna, pero sí cando é unha institución que recibe diñeiro para manter un edificio emblemático para todo o país, como é neste caso a catedral, non? Eu creo que sería bon que houbera un pouco de orden aí, non? E como entramos nesta parte e tamén no da seguridade, da conservación, eu a veces me pregunto se a Iglesia ten medios, non, podemos xa decir que por si sola non ten recursos para poder protexer todo eso, é propietaria, pero eso require, digamos, profesionalización, non? E neste aspecto, que podríamos facer? Como se podría enfocar esta cuestión? Vamos a ver, es que no se trata de que tenga recursos por sí misma, sino de que tenga una gestión adecuada y que con los recursos económicos que pueda tener, pues busque esa gestión que a lo mejor desde el punto de vista personal de los miembros de la Iglesia, pues que no pueden tener por ellos mismos. Lo que es evidente, yo por ejemplo, frecuento muchísimo la catedral. Lo que es evidente es que un templo de semejante magnitud, ya no voy a hablar de lo que hay dentro de la catedral, hablo solo por tamaño, no puede tener un vigilante de seguridad dando paseos por los pasillos, y que eso sea a lo que se reduce a la práctica la seguridad del templo. O sea, es irrisorio, ¿eh? Si además a eso le añadimos lo que hay dentro de la catedral, entonces ya es inexplicable. Lo que ha ocurrido deja evidente que lo increíble es que no ocurra mucho más y más veces. Es que no puede estar ni el códice ni todo lo demás que tiene la catedral por sí mismo carente de todo tipo de vigilancia. Eso es evidente. Y luego yo no sé si por incultura mía, porque no tengo capacidad, como pueden tener ellos por su profesión, para valorar el alcance de lo que es el códice, o simplemente porque soy una soñadora, a mí me duele muchísimo más la vertiente económica que se ha despertado que la vertiente de patrimonio y de cultura. Y lo digo con todo respeto a los que a lo mejor están diciendo menuda aberración. No, non son incompatibles, as dúas valoradas. Lo digo porque a lo mejor vosotros como profesores y demás estáis diciendo esta persona que dice, no, pero yo voy a hablar con toda la humildad del mundo. Yo evidentemente sé lo que es el códice, pero hasta que se robó tampoco ahora voy a ponerme la medalla de que formaba parte de mi vida el códice siendo santiaguesa. Quiero decir, ¿quién visitaba la catedral para ver el códice? ¿Quién tenía conciencia en su vida de que ahí había esa joya hasta que dejamos de tenerla? Pues a lo mejor unos contados que por su cultura o por su profesión pues tenían un conocimiento más exhaustivo de lo que personas que somos ajenas a ese mundo tenemos. Sin embargo, como persona
creyente que soy y practicante, y lo digo con absoluto orgullo, porque yo siempre digo que de mis creencias, de mi familia y de mis amigos es de lo único que nunca me quiero avergonzar, pues la verdad estoy verdaderamente disgustada y se me ponen los pelos de punta de pensar que con la que está cayendo, con la cantidad de gente que no tiene un trozo de pan que darle a sus hijos, que la catedral no se entere, el entorno de la catedral, porque no lo voy a personalizar en alguien en concreto, de que una persona, 2, 3 o 25, roban 2 millones de euros. A mí, la noticia de estos días de que no lo habían denunciado porque quizá no había llegado a contabilizarse lo que había robado, es decir, que lo robaba antes de que llegase a manos de la persona que lo contabiliza, porque probablemente se robase de los propios cepillos, pues me parece tan grave como que lo hubieran contabilizado y lo supiesen, en el sentido de que entonces quiere decir que ni siquiera saben lo que la gente dona. Entonces, si lo sabían, malo, y si no lo sabían, igual de malo. Entonces yo, por ejemplo, que lo hago, y que lo hago muy habitualmente, y que educo a mis hijas en esas prácticas de ir a visitar a San Judas Tadeo y dar lo mucho o poco que tengo, y de ir a San Antonio, que está al lado de la Corticela, o a la Virgen del Carmen, que también está allí, y de dar lo mucho o poco que tengo, pensando en que la Iglesia es un cauce a través del que yo pueda llegar a quien lo necesita y ver que no se enteran de que les roben 2 millones de euros, de verdad, es que me pone los pelos de punta. Y voy a hacer desde aquí un llamamiento, que es pues otro sueño, pero me encantaría que esos 2 millones de euros, que ya no contaban con ellos y que ya no tenían y que llevan por lo menos 10 años en bolsas de basura, igual que el señor Rajoy hizo un acto para entregar el códice, formalmente hablando, que hicieran un acto para repartírselo a Cáritas Santiago, a Cocina Económica Santiago y a tantas organizaciones que todos los días están dando de comer a personas para las que los que vamos a la catedral damos el dinero, que desde luego no lo dábamos ni para Manolo el electricista, ni para tampoco pues los directivos eclesiásticos de la catedral. Sí, a verdad que agradezo a sinceridade as palabras de, e ademais comparto plenamente as palabras de María, e neste caso é un non crente, pero tremendamente, extraordinariamente respetuoso cos crentes. E, polo tanto, agradezoche moitísimo a túa opinión ao respecto, porque a min a preocupación sincera deste asunto é o que planteaba María. Evidentemente, aquí hai un tema de patrimonio artístico que, lóxicamente, non podemos esquecer, pero que hai fundamentalmente unha situación de manexo dos fondos dos que se provee a catedral e que proveñen, ademais, da boa fe dos seus devotos, dos seus crentes, enormemente peligroso, polo menos enormemente preocupante, porque, bueno, é moito diñeiro que está aquí acumulado nestas contas, o cal quere decir que aquí hai un descontrol absoluto no manexo deses fondos. Hai incluso a sensación que se dá, incluso informacións que eu creo que me parece que están contrastadas polos medios de comunicación, hai máis operarios ou máis asalariados da catedral que dispoñían de outros materiais, de libro de las horas, por exemplo, e tamén supostamente de cartos, e que aquí hai, tamén se deixa entrever, un negocio, diríamos, un negocio extraoficial, de materiais sacados da catedral, e que de eso alguén tiña que ter constancia, e en todo caso estaban obrigados a ter un control. E eu que decía María, decir, que eu creo que coa que está a caer, isto non é unha boa noticia, non é unha boa imaxe da Igrexa, eu creo que para moita xente esta é unha situación, bueno, que escandaliza, e non tanto en termos de perigo do patrimonio histórico-artístico, sino neste caso, bueno, de manexo de fondos moi pouco claros e moi pouco transparentes. No, eu só quería facer unha precisión co tema do libro das horas, que o que parece ser que o que apareceu era un facsímil, sí, non era o original. Sí, era un facsímil, pero bueno, que ten o seu valor. Sí, pero bueno. Facsímil e máis elementos, que decir que aquí hai máis xente... Pero que apareció en el mismo garaje. No, en outro operario. Hai outras personas que parece ser que tienen outro tipo de materiales tamén.
Yo fue lo que leí en algún medio de comunicación. caso, No, pues en el mismo garaje tamén aparecieron Aparecieron outros, libros, Sí, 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 sí. Eu li en algún medio que había alguén máis, e de feito incluso os sospeitosos da policía, bueno, estamos falando de informacións extraoficiais en algún caso, non? A relación Sí, dos eu creo que sospeitosos esa parte pasou non por está outros. ainda... Claro. Eu creo que non está Es que clara lo que- porque Non o está propio claro, sí. xuiz tamén aclaraba un día destes que, bueno, que o proceso, moitos dos extremos que se coñécense baixo o secreto de sumario, e supoño que aí é necesario seguir escarbando. Sí, claro, lo que pasa que, si me permitís brevemente, lo que parece haber ocurrido es que en esa investigación que llevó a Manuel Fernández, por otro lado ha habido otras personas que sin haber robado concretamente lo que a priori se buscaba, que era el códice, Había outras cousas sí, por aí, xa. efectivamente. Sisar é a palabra así suave que se utiliza, pero había máis cosas. Hombre, e perdonade, me faltaba unha cuestión, é dicir, hai unha certa contradición en que isto estea ocurrindo, que se manexen estas cifras e que logo despois o señor Rouco Varela pues, plantee pues, como un gran problema que se pretenda cobrar o IBI á Igrexa Católica. ¿No? Creo que hai unha certa contradición e o que tamén está a comprobarse cos feitos que xa están perdidos demostrados é que hai fondos máis que dabondo para que a propia Igrexa se preocupe da seguridade do seu propio patrimonio. E que o aplique. Ramón, sí. Disculpar un poquinho en tanto o planteamento que se está facendo agora mesmo, que podemos coincidir en parte en el, pero non en todo. Porque non estamos falando aquí de casi 2 millóns de euros, en torno aos 2 millóns de euros, ao longo de 10, 15, 20 anos. Eu creo que iso é algo que non podemos ainda afirmar definitivamente, porque se botamos conta de que cada vez que iba a levar esos cartos os gardaba, ou non os gardaba, ou mellor os gastaba, ou mellor esos son parte dos seus aforros recolectados da catedral, ou non. Vou meter Quero dicir, Como electricista, vamos a apuntar a non, aforros me refiro recolectados da catedral, non dos seus aforros como electricista. Me refiro que moitas veces, a mí non me gustaría que isto se aproveitara para facer aproveitarse, atacar a Iglesia en todo sentido. No, me explico, porque si isto é así, ao largo dos 20 anos ou 15 anos, os anos que sexan, creo que se facían uns cálculos en torno aos 200, 100 e pico, 200 diarios, non? Por lo tanto, a hora de que as persoas que se encargan de facer esa recolecta donde se depositan en cada un dos sitios da catedral habilitados, nos cepillos da catedral habilitados, pois o mellor non é tan fácil darse conta e decatarse de que esos cartos faltan. O mellor non é tan fácil. O mellor non é tan fácil un problema que ven xenerado xa desde fai moitos anos. De repente, claro, como se roubou o códice e aproveitando toda a situación apareceu 1,5 millón de euros, os casi 2 millóns, pois ahora, claro, se monta este totum revolutum dicindo que, claro, non hai control na Iglesia, non hai nada de nada. Eu penso que, ao mellor, hai que darlle a volta á tortilla, e dicir, evidentemente, non hai un control, certo, hai que procurar que haxe ese control. Segundo, creo que o ente catedralicio non é un ente profesionalizado en canto á seguridade, é o que dicía antes María, polo tanto, eso tamén hai que ter en conta. Non hai que demonizar, neste caso, nunca mellor dito, a Iglesia por este erro, que sí, falar así en erro, o mellor parece unha cousiña moi sutil, pero en realidade é un erro considerable, pero é un erro. E un erro motivado, primeiro, porque non son xente profesional da seguridade, non se profesionalizou todo o que é o ente que conleva o ente catedralicio, e, polo tanto, creo que non se debe aproveitar isto, senón para tomar nota e non cometer esos erros. Hai que saber se de verdade eses casi 2 millóns de euros proveñen solo de aí, se non proveñen de alguna venta de o mellor, é posible que proveñan de alguna obra de arte ou de algún tipo de artículo roubado da catedral. Hai que saber durante cantos anos se xuntaron esos cartos, porque son moitos cartos. Por lo tanto, a capacidade da Iglesia para as persoas que están na catedral, neste caso, para botar de menos, pois, o mellor 150 euros diarios ou 200, nunha recolecta o mellor que supera, pois, o mellor os 900, os 1000, según as datas, porque non hai que olvidar que tamén hai datas concretas donde se depositan máis limosnas, ou como queramos chamarlle, pois pola temporalidade, non? Pois no verán, pois no ano santo, pois na época do 25 de xullo, etc. Pois eso creo que precisa un análisis un pouco máis por un miúdo, por eso me atrevo un pouco a discrepar en canto ao tema das teorías que están poñendo aquí, porque claro, eu creo que isto merece un análisis máis extensivo, porque a mí me costa moitísimo traballo creer
que de repente, claro, ahora botamos de menos 2 millóns de euros, pero ao mellor día a día, esos 150, 200 ou 250 euros non é tan fácil botarlos de menos, sobre todo tendo en conta que nin a nivel de seguridade, nin a nivel contable, nin a nivel administrativo, pois as persoas que forman o ente catedralicio son profesionais. A pregunta que a todos nos asalta é se un electricista ten acceso aos cepillos, que garantías hai de que non haxa ninguén máis que teña acceso ao mesmo? É que esa é a lectura que hai que este é un problema, porque a mí me dice, si esto lo roba Eric el belga, non me preocuparía en termos de seguridade, como antes falaba, de seguridade do patrimonio. Pero que aquí non é Eric el belga, aquí non estamos falando de profesionais do roubo de xoias do patrimonio. Estamos falando de un electricista da catedral. A mí me gustaría decir una cosa para que a mí realmente me preocupa como ciudadano, que yo el comentario que hice lo hice desde el respeto absoluto y por eso empecé diciendo que yo soy creyente y practicante y que en ningún caso pretendo ahora, como se dice coloquialmente, quemarme con la Iglesia. Y voy a poner un ejemplo para que lo entiendas de otro asunto que me preocupa igualmente como ciudadana y que no es concretamente el dinero, que parece que es más políticamente incorrecto, y es la posibilidad manifiesta de que mañana salgamos todos volando a una catedral porque entre alguien con una mochila y lleve un explosivo dentro. Es exactamente igual de fácil que la gente robe. Lo que yo quería poner encima de la mesa es que la catedral no está bien gestionada. Y por eso dije que lo decía desde el punto de vista económico, porque eso me parece más cercano a los ciudadanos que la parte patrimonial de la que hablaban ellos y que probablemente tengan más conocimiento que yo. Pero también lo digo desde la perspectiva de la seguridad. Tú vas a la catedral, entras a cualquier hora del día, como periquito por tu casa, llevando lo que te dé la gana, te sientas donde te dé la gana, dejas dentro de la catedral lo que te dé la gana y haces lo que te dé la gana. Bueno, no siempre. Yo tengo ido a la catedral y me tiene... Hay veces que hay limitación. Hay muchas limitaciones. Veces puntuales de un día festivo. Bueno, no. Hombre, yo visito la catedral casi a diario, casi a diario, Raro es el día que no vaya a la zona vieja, que no aproveche para hacer una visita a la catedral. Y hay un chico jovencito que da vueltas por allí y que tiene que controlar, pues todo, y que ahora en esta época de verano y en esta época de peregrinaje y demás, pues lógicamente están mucho más pendientes. Pero tú vas en enero, en febrero, en marzo, abril y mayo y no hay nada. Nada, absolutamente nada. O sea, cualquier día salimos todos volando. Vamos a ver, o que estamos diciendo... Claro que puede ocurrir en cualquier otra instalación, pero estamos hablando de la catedral. Claro, pero yo cando falamos deste tema e dicimos, evidentemente, o que hai que ter en conta da catedral é a temporalidade, non é o mesmo en verano ou non é o mesmo en Semana Santa que en febreiro. Sí, pero a donde yo quiero llegar es a que sí. Mira, este señor a lo mejor puede ser muy buen docente, por poner un ejemplo, y muy buen profesor, por poner un ejemplo, y a lo mejor no sé, iba a decir, por poner un ejemplo que no sea de la catedral, que no parezca que estamos ciñéndonos a la iglesia, y a lo mejor no ser buen gestor a efectos, por ejemplo, de dirigir un colegio, por ejemplo, porque hay muy buenos profesionales que, sin embargo, luego no tienen capacidad de gestión. Pues a donde yo quiero llegar es a que los curas que están al frente de la catedral, si por sí mismos, por la edad, por el número de personas, por la falta de conocimientos, porque simplemente es inabarcable, por el motivo que sea, no pueden gestionar la seguridad, el patrimonio y la administración de la propia catedral, tendrán que ponerlo en manos de personas o de empresas especializadas. Pero lo analices como lo analices, desde la perspectiva económica, de la patrimonio y de la de seguridad, es lamentable. Es lamentable, pero saltó ahora mismo por este motivo. Claro que saltó por este motivo. Llevamos muchísimos años siendo la seguridad lamentable. Un par de detalles, vamos a ver. Eu entendo que a Igrexa e na cabeza das persoas que nestes momentos están xestionando a propia catedral nunca se viron a sí mesmos como unha empresa que xestione non só un montón de persoal, sino tamén unhas, entre comillas, instalacións e unha riqueza patrimonial que, insisto no que decía antes, é incalculable, non? Pero sí que teñen que profesionalizar esa xestión pola responsabilidade que teñen. Eu non entro nos aspectos espirituais, non son crente, pero sí por esa simboloxía e esa custodia de un patrimonio que corresponde a todos os galegos. E eu debo decir, a maiores outra cousa,
Si me alegrei cando me enterei da noticia de que por fin descubriran o códice, foi precisamente polo DEAM, por Xosé María Díaz, unha das persoas que máis ten sufrido, e máis sendo el, como era até o momento, arquiveiro mor da catedral, e máis arquiveiro mor por oposición, non por designación digital, ¿no? Sino por un home con unha capacidade impresionante e unha cultura que desde logo sobarda con moito a media que poda haber en Santiago e en Galicia, e eu diría que en todo o Estado. Alégrome por el, pero sí que ten que ser un toque de atención para que non el, sino o conxunto do goberno da catedral empece a velar pola profesionalización, o cuidado, a custodia, e xa non digo, xa non entro na parcela que entras ti como persoa que contribúe, que, oye, tamén cos fondos, claro, cos fondos que manexen, que de maneira anónima a xente e con toda boa vontade aporta para determinadas funcións. De todos os xeitos, eu creo que algo se ten que aprender e a propia administración autonómica ten que demandar a Igrexa que eso sexa custodiado dunha maneira rigurosa, que se aplique a lei existente a nivel de Estado sobre patrimonio e que, se ademais a maiores de ser propietaria está disfrutando de axudas públicas, lóxicamente hai que confiar na institución que nestes momentos o ten, non? Ben, pois con isto rematamos esta primeira parte do faladoiro, pero non se vayan que volvemos nuns minutos.